que o día 27 hai unha movilización en Galiza contra o pensionazo que está convocada pola CIGA, que apoia, como sabedes, o Bloque Nacionalista Galego, e que ese apoio tamén se traducirá dentro dos concellos, porque apoiaremos, por tanto, esa movilización. Non faremos actividade municipal ese día e, dende logo, animaremos a participar a xente, non? Tamén dedicamos hoxe unha reflexión especial á situación de crise económica, dos problemas de desemprego e os problemas que en xeral ten a nosa sociedade, non somente derivada desa propia crise, senón das medidas que tamén está a tomar o Goberno Central e o Goberno da Xunta, e polo tanto executando ambos os dous basicamente unha política de dereitas. E nós temos a convicción, ou desde logo a necesidade absoluta de enfrontar tamén dentro dos concellos, na medida das nosas posibilidades, esas consecuencias negativas que está a ter sobre os cidadáns pois a situación económica e esas medidas que se adoptan. Frente á idea do Partido Popular, que moi ben expresa a través da súa política na Xunta de nada hai que facer ou nada se pode facer contra a crise económica e as súas consecuencias, nós desde logo non pensamos adoptar esa mesma posición. Nós non pretendemos permanecer pasivos. Sabemos tamén que os concellos, por suposto, non son as institucións que teñen que resolver un problema tan importante como o paro, os problemas económicos que padece a nosa sociedade, pero aínda sendo conscientes desas dificultades, aínda sendo conscientes de que o papel dos concellos, pois naturalmente neste campo ten as limitacións que ten, como decía, non queremos permanecer impasibles,